Unha e 2 minutos da tarde aquí nos Estados Unidos, en Jackson, no estado de Tennessee, pois 7 horas máis. En Vigo, ás 8 e 2 minutos da tarde e noite, así que comeza aquí unha nova emisión en directo do Bar Celeste, na que falaremos, entre outras cousas, desa decepción polo resultado, 1-2 derrota do Real Club Celta de Vigo perante o Rayo Vallecano na casa, un empate era dabondo para chegar a Europa con seguridade, pero non foi o caso. O Celta consigue as cousas con dificultades bueno, pois isto non é unha excepción. O Celta tiña esa oportunidade, a primeira oportunidade escapou e agora temos o sábado ás 9 da noite en Xetafe unha segunda oportunidade, un chisco máis complicada, evidentemente, pero a oportunidade segue estando aí. O Celta depende de sí mesmo despois desa derrota nun partido que a mí me pareceu un dos peores do Celta na casa esta tempada. Pero bueno, temos máis ou menos hora e media para falar disto aquí en directo no Bar Celeste. Xa está por aí Alex, que di boas tardes no chat. Podedes participar, como sempre, dese xeito e temos convidados e convidadas hoxe para comentar ese partido, comezando con Fernando Rodríguez Estévez, cofundador e codirector do Bar. Que tal, Fernando? Bueno, pues podíamos estar mejor, todavía un poquito de resaca por esa fiesta frustrada del pasado domingo. Bueno, nos quedaban 2 balas, tenemos otra ahí y habrá que aprovecharla. Pero bueno, recuperándome un poco moralmente, como decía Chiquito de la Calzada, pero vamos a llevarlo bien. Bueno, pois en Madrid non sei se ten entrada para Xetafe ou non, agardo que sí pode estar aí, pero non o sei, preguntámolo agora a nosa amiga celtista e colaboradora dende Madrid, Marta Comesaña. Que tal, Marta? Hola, que tal, Antón? Hola, Fer. Hola a todo o Buenas. mundo por aí. Non teño entrada para Xetafe porque esgotáronse e non me deu tempo a comprar. Entón quedei sen elas. Pero non sei se vai ser mellor. Pois sí, realmente sería interesante estar nese partido, pero ao mesmo tempo é un partido complicadísimo. Mira, eu desde que Fer me dixo que se raxaba, eu dixen, igual non é de ser, non é de ser, xa está. Só vou dicir unha cousa, non troquei o nome xa porque imos con todo. Claro, é porque ademais se o Celta vai a Europa, Marta, as maiores posibilidades son de que sexa a Europa League. Iso pasaría por gañar en porque Xetafe. se empata vai es que ten que gañar, claro. Claro, se gaña vai seguro a Europa League, se empata, pois teñen que pasar cousas por aí para que o Celta chegue a unha ou a outra competición. Bueno, por iso eu morrerei dicindo e se non vamos a ningures, pois non vamos a ningures e xa está. Podo dicirte, Marta, dicirvos que Martín González, do noso colaborador tamén do Bar Celeste, xa ten entrada, el sí que vai estar en Xetafe. Ahora va él, bueno, por lo menos tenemos a alguien. Di que vai tentar gravar algún vídeo mentres estea nas bancadas do Coliseo. É que eu cheguei, unha amiga nosa, non, María, nos dixo, saíron as entradas. Eu estaba no traballo, entrei na páxina, vin os prezos, non sei que tal, digo, bueno, vou pensar, non? Porque as entradas que pedín para a grada visitante non me tocaron, porque eu entrei no sorteo. E cando cheguei a casa, fun ver de novo, bueno, non sei se, pasaría un pouco, non sei, pasarían 1 hora e media, 2 horas, unha cousa así. E cando fun ver, xa non había. O sea, en 2 horas, as 2000 entradas que había que se podían comprar, se mercaron todas. Pois sí, semella que o Coliseum vai ser un Coliseum cheo de azul celeste e agardemos que sexa para ben e agardemos que sexa para ledicia do celtismo cando remate o partido. En Vigo está tamén connosco hoxe, despois de participar tamén a semana pasada, profesor titular de Filoloxía Inglesa no CUBI, na Universidade de Vigo, celtista de pro coa súa camisola aí. Jorge Luis, bueno, que tal, Jorge? Que tal, como andades? Pois ben, con ese chisco de decepción, ¿no? do último día, pero bueno,
É verdade que a festa xa estaba programada, era máis ben a festa fin de tempada e non tanto, bueno, a celebración de Europa, pero, bueno, xa a xente estaba preparando o baño na metade de fonte que hai en América, xa non é a fonte que había en tempos, pero bueno, eu a verdade é que tamén son desa opinión que antes falábamos fora de antena de que, bueno, eu estou máis emocionado con esta última xornada ligueira este ano do que pasou anos anteriores. Entón, claro, vernos aí que se ti botabas unha ollada ás diferentes combinatorias que pode haber entre os tres equipos que se están a xogar cousas europeas, bueno, seguimos a ter moitos números, seguimos a depender de nós, bueno, quizáis o tema do partido en Getafe poida ser un pouco máis acaído que outro. Eu tamén estaba mirando estes días os diferentes programas que sigo sobre a Liga Inglesa. En a última xornada da Liga Inglesa o tema europeo é unha auténtica locura que cuadruplicado que temos aquí, porque poden ir a Europa hasta 10 equipos. E a combinatoria entre UEFA e que van 6 a Champions, non? Que van 6 a Champions, e logo se a Chelsea gaña a Conference hai outra plaza, porque tamén pode quedar posto. Entón, bueno, aí pode ser unha cousa totalmente espectacular e, bueno, dar un pouco de emoción a esa última xornada. E aquí pasa un pouco mesmo, ¿no? Con outra emoción distinta, pero eu estou máis contento formando parte desta emoción que non... Sí, eso seguro. Claro, no, estando a saber, imaginade estar, pues, como está o Español, o Leganés, ¿no? O Leganés, ¿no? Que están aí a ver, ¿no? Que en esas tivemos estado moitas veces nos últimos anos. O ano pasado, mesmamente, ou o anterior. Entón, bueno, eu penso que sí, que temos que criticar, eu penso que hai moitas cosas que comentar e criticar do partido do outro día, pero, bueno, como dicíades, temos esa derradeira bala para a última xornada e penso que vai ser emotiva, polo menos, apaixonante, e que temos moitas opcións de que algo europeo poda caer. Eu penso que o tema de Well pode estar aí, pode estar aí. Europa League, pues sí, efectivamente. Bueno, se gaña, é Well, porque, claro... Sí. Claro, é que ao final, eso, ¿no? Facendo o que fagan os outros dous, pero facendo ti o teu, non tes que andar facendo máis combinacións. Preocuparte por os resto de resultados. Sí. Claro, efectivamente. No centro de Vigo, o poeta, bueno, gañador de moitos premios literarios, bueno, leva moito tempo seguindo o Celta, celtista de pro tamén, o meu pai, Antonio García Teijeiro, que vexo pola súa faciana que non está tan contento, está máis ben un pouco máis, diríamos, cabreado, ou non, Antonio, que tal? Hola, que tal? Moi boas tardes, noites a todo o mundo. Un placer estar aquí outra vez. Fin, que tal? Que tal? Pois mira, prefería non ter esa emoción que ten Jorge, que ao atopo un pouco masoquista, para entendermonos un pouco. Porque con un punto outro día xa estábamos en Europa. Correcto, ten razón, Antonio. Pero, por outro lado, teño que dicir que estou satisfeito pola temporada que se fixo un bo traballo, evidentemente, pero non podo estar nada contento co partido do outro día. E tamén penso que o temos moi complicado. As estatísticas espero que se rompan, pero se non se rompen estamos perdidos. Nas últimas 7 veces que o Celta xogou en Xetafe, perdeu. Só gañou unha das 7. Dame medo ese equipo, non lle vai nada ao noso equipo e non creo que saian a visitar. Precisamente, oxalá me equivoque, pero perdemos unha oportunidade extraordinaria de meternos en Europa. Nada que reprochar globalmente ao equipo pola tempada, pero sí reprochar algunhas cousas polo partido que vin outro día. Bueno, eso son dúas cousas das que imos falar no programa de hoxe. Unha delas é o partido e outra é as vosas sensacións achegándonos cara a ese partido do sábado ás 9, que decidirá se o Celta queda fora ou dentro de Europa e en que competición europea no caso de que quede dentro. Comezamos, se vos parece, polo partido, un partido que causou unha emoción especial
en Vigo unha expectación enorme, coas estatuas engalanadas de celeste, cos nenos nas escolas levando o azul celeste en preparación para o partido, cun recibimento enorme, con moitísima xente no estadio, bueno, unha verdadeira marea azul celeste, aínda que houve xente que non iba realmente de celeste, pero a meirande parte da xente sí. E despois o partido ponse de cara pro Celta con ese penalti, con ese lanzamento estilo Panenka de Marcos Alonso, e despois pois resulta que non saen as cousas como un agardaba. Entón, vou vos preguntar, pero antes de preguntarvos isto, temos tamén por aquí a un celtista en Coruña, o noso amigo Mario Seijas, que me dixo claramente, Mario, que quería participar nun Bar Celeste non que estivera Antonio García Teijeiro. Pois aí está aquí. Vaya. Está aquí o pero seu isto desexo que é unha caza, cumplido. É unha caza o... No. Mario, benvido ao Bar Celeste en directo. No se le oye. Non se escuita. Non se escoita, a ver. Ahora sí, Agora teño sí, o ahora micro sí. silenciado, perdón. Boas tardes a todos e, bueno, tranquilo que non é ningunha caza, Antonio, todo o contrario. No, porque Pablo quería estar, ahora ti tamén, e sempre acá, non sei. Pablo non tivo oportunidade. No. Eu creo que porque compartimos moitas ideas a nivel social, político e demais. Entonces, claro, a verdade é que iso é o máis importante, a verdade. Claro. Sinto admiración. Obviamente, en moitas outras cousas seguramente futbolísticas discrepamos en cousas, así que non te preocupes, tamén habrá de todo, No, eu xa estou acostumado, tampouco pasa nada. Un placer, Mario. Igualmente, home. Pois Mario está en directo aquí, temos hoxe o sexteto de convidados, e a pregunta para todos vos, o que queira comezar que o faga, dicía que as cousas se lle puxeron moi ben ao Celta, finalmente as cousas non saíron ben. Que lle pasou a este Celta neste partido, dende o vosso punto de vista, para que a lo menos non conseguise un empate que aseguraba Europa? Nadie empieza, pues empiezo yo. Venga, Fernando. A ver, desde luego el penalti, el 1-0, o sea, mejor manera de empezar imposible. De hecho, yo pensaba que esa era la forma más idónea para que el equipo se relajara, si es que había alguna ansiedad o algún nerviosismo. Es decir, ese era el inicio soñado. Lo que pasa luego es que se cometen dos errores garrafales, sobre todo en el segundo gol del Rayo. Entonces, claro, levantar eso en la segunda parte te exige hacer un partido casi perfecto contra un equipo que se juega lo mismo que tú. Entonces, claro, darle la vuelta a eso, pues puede salirte regular o casi bien. Nos faltó nada para empatar, porque nos faltó nada. El portero del Rayo hizo una parada espectacular en esa acción del final, 2 paradas seguidas. Pero creo que el Celta pagó los errores de la primera parte. Es decir, estamos acostumbrados a hacerlo mal en la primera muchas veces y luego arreglarlo. Y en un partido como este, de máxima tensión, con un equipo como el Rayo, que se jugaba lo mismo que tú, pues no salió. El Rayo en la segunda parte, es verdad que se olvida del fútbol, pero es que era la estrategia y le salió bien. Entonces, claro, te arriesgas a eso cuando con un equipo de este nivel, pues le regalas lo que le regalas. Entonces, lo que le pasó al Celta fue eso. Entró un poco en la red del Rayo Vallecano en la segunda parte, pero los fallos son tremendos. Y me extraña que Giraldez en el descanso no haya movido fichas como lo suele hacer con el equipo tan mal como se le veía, porque antes del 2-1, o sea, antes del 2-1, el equipo se ve que se está deshaciendo, que se está cayendo, y por desgracia viene ese 2-1 que evita que nos vayamos al descanso con un empate, que habría sido lo ideal para arreglar las cosas en el descanso. Entonces, bueno, pues un cúmulo de mala praxis y luego las consecuencias, es decir, muchas veces se levantó y esta vez no se levantó. No, claro, y evidentemente, claro, y entonces, claro, la segunda parte estuvimos a nada de empatar, sí, pero pagaste la primera parte, pagaste los errores de la primera parte. ¿Cuántas veces estamos pagando a primera parte? Que sí, pero empieza a ser un pouco cansino esto, Claro, empieza a ser un pouco cansino de que o Celta só xogue media parte, Claro, pero cometes errores en defensa que son errores e que non xogas a nada. Sobre todo el segundo gol. El segundo gol es un error tremendo. El segundo gol es un error burdo. Claro, entonces, claro, el precio es ese y estás acostumbrado a remontar y hay partidos en los que no remontas, o bien por el portero rival o bien porque el partido, digamos, entra en un barro, que es lo que le gusta al Rayo, y el Celta entró en
en esa trampa, entró al trapo el Celta en la segunda parte, con jugadores que se salieron un poco de sus casillas, vemos el carácter otra vez de Julen Lago, y bueno, en fin, una pena, pero bueno, como digo, hay otra bala, y luego hablaremos de Getafe. Bueno, eu creo que todo o que estás dicindo está moi bonito, pero é moito máis profundo que todo iso. En primeiro lugar, Íñigo Pérez lle gañou totalmente a partida a Claudio Giraldez. Non me gustou nada o planteamento de Claudio Giraldez. E que non se entenda isto como un ataque globalmente a Claudio Giraldez. É dicir, eu podo decir que Marcos Alonso estivo fatal outro día e non por eso é un ataque a Marcos Alonso que durante toda a temporada foi un das claves deste Celta, senón o mellor xogador. Comeu a tostada absolutamente tácticamente, e non é a primeira vez, é a terceira vez que yo fai ou a cuarta. Entón, o que quero dicir, para min, o que eu vin claramente un equipo moi ben colocado en el campo, moi agresivo nos seus xogadores de medio campo e dianteiros facendo presión, un Celta cun medio campo que retrasou a Beltrán, que casi estaba en a defensa para sair co balón, co cal Moriba no medio do campo naufragaba absolutamente e eles notaban que era un equipo con moita presión, moi dinámico e cun Isi Palazón que estaba en todos os sitios, hasta en el punto de penalti, casi, para marcar o gol de cabeza, que xa é increíble. El máis bajito, tipo de 1,65. El máis bajito de raya. Efectivamente. Entón, xogaron, para min, o planteamento xa está mal de principio. Non me gustou, e dixencho Fernando cando estivemos antes, delle unha aperta, que me comprei ademais unha camiseta azul celeste para ir a Balaidos ese día, porque a outra que tiña máis lle levou o meu fillo porque tiña os nomes aquí e non a pon siquera. Pues Bueno, póntela el sábado. Entón, Póntela el sábado, Antonio, póntela el sábado. Non a teño porque me a levou Antón e non a pon. Vale. Bueno, Aí, o certo... deixando o certo, recados todos, Sí. Parece Pablo. O certo, sinceramente, é que realmente o Celta o outro día fixo un partido lamentable e non se pode poñer unha dianteira como a que puxo outro día Claudio Giraldez. Sinceramente, Claudio, te equivocaches aí en certos planteamentos e ademais tamén te equivocaches nos cambios. Tardísimo. Como se pode sacar a Borja cando faltan 5 minutos ou 7 minutos? Como se pode sacar a Aspas cando faltan 20? É dicir, non se vía que estaban xogando de pena, que o Celta non xogaba a nada, movía o balón sin idea. Ata tú nai, Antón, que estuvo vendo o partido, dixo, pero isto parece balón, man. Se están pasando o balón. Isto é pasivo, joa. Bueno, pues o que quero dicir é que outro día non lle saíron as cousas a Claudio Giraldez. Eu non o sacrifico, ni moito menos por iso, pero o Íñigo Pérez gañou a partida clarísimamente a Claudio Giraldez. E non hubo razóns, porque os goles do Celta eran barullos. Hubo dúas oportunidades de 2 barullos e pouco máis. Eles limitaronse a aproveitar, como ben dixo Fer, os regalos, pero despois demostraron que era un equipo moi traballado, moi ben traballado, que sabía que viña, e levouse o partido, e punto, e non hai nada que dicir. Non foi xusto, bueno, xa estamos coa xustiza, mellor un empate sería moito máis normal, pero o fútbol son goles, non dicimos moitas veces. Pensade o que sacamos en San Sebastián facendo un mal partido. Entón, bueno, pues tocou así, pero se puxo moito a favor, e Claudio, para min, equivocouse esta vez. E teño que dicilo, porque se non o digo, non son coherente co que estou pensando. E non pasa nada porque digamos que se equivocou, non pasa nada. Que non me crucifiquen, No, coido que a opinión de Antonio sobre o partido está clara e quero escoitar reaccións dos demais, tanto o que di el como as vosas visións sobre o partido en particular. No, aparte o que, bueno, xa que do mesmo xeito que outro día foi, penso, unha cousa que falamos todos, ¿no? que dimos moita responsabilidade do resultado e do manexo das pezas que houve en San Sebastián ao facer de Claudio Giraldez, non pasa nada por decir que o que pasou outro día, tamén, na miña opinión, foi un erro bastante importante no seu plantexamento. Penso que de partida as cousas non estaban ben preparadas. Tivemos, penso que a mala sorte, a mala boa sorte do que decía Fer, que nos vimos enseguida cun gol, cunha sensación de tranquilidade, pero o que pasa é que
o que tiñas no campo e o fútbol que estabas facendo a partir de ese momento non se correspondía co que tiñas que facer. E durante 25 ou 30 minutos o único equipo que propuso cousas futbolísticamente falando foi o Rayo. Que logo na segunda parte fixera o que fixo, perfecto, ia un pouco a manter as cousas, pero que tampouco houve ese cambio. Ou, a verdade, o comentaba coa xente que tiña ao lado, que cando chegou o descanso, eu tamén pensaba que ia pasar o do outro día. Agora no descanso facemos un replantexamento táctico, sacamos o que ten que sair, ten que estar Borja, ten que estar Iago, ten que estar Alfon, sin apuras, e facemos outra cosa completamente distinta para meter presión a un equipo que nos estaba gañando a tostada táctica en todos os puntos, facendo moi ben a presión, non deixando xogar, e os nosos erros, a verdade, claro, é que tamén foron dúas cousas, ese mal plantexamento e que coincidiu tamén que, así como o outro día tiñamos problemas para dar os puntos e había moitísimos xogadores que fixeron un traballo fantástico e tiñamos problemas para dar 5, 3 e un punto, o que pasou neste partido foi xusto todo o contrario, que apenas houve xogadores que fixeran un 100% ben o seu traballo. Entón, claro, mala táctica se axuntas con que nese día, curiosamente, ¿no? O día que recibe o premio de mellor xogador da tempada Marcos Alonso, se marca un dos seus peores partidos de toda a tempada. O día que tiña que estar mellor e máis fresco que nunca. E fixe un partido, non solamente, penso que o error groseiro, ¿no? Dese segundo gol, sino que perdeu Marcos moitísimas veces, pero non solamente ele, eu penso que Moriba tampouco estivo fino, Pablo Durán tampouco, Williot, bueno, houve moita xente que non estivo o 100% que tiña que estar, ¿no? E diante, pois, tiveches un equipo que plantexou as cousas de outra maneira e que lle foi ben. Como decía Antonio, sabía moi ben o que tiña que facer. E nos penso que tampouco nos axudou moito esa idea de veña, temos 3 opcións, cunha victoria e un empate xa nos chega. E cando é así, e celebras demasiado, pois, ás veces iso non se corresponde co que tens que facer. Pero, sinceramente, eu o que non entendín realmente por que ese outro día, e moitas veces, es quen de ler o partido e de dar un cambio con tempo, non o fixeches o outro día. É algo que para min é un misterio, pero penso que aí estivo unha boa parte do feito, non? Esa tormenta perfecta das dúas cousas, mal plantexamento e un escaso ou pobre rendemento dos xogadores a nivel global. Mario e Marta, que pensades? Que engadides a todo isto? Mira, a verdade é que coincido en moitas cousas, sobre todo, por exemplo, con Antonio. O que pasa é que tampouco creo ser tan drástico de decir que o Celta para min fixo un partido desastroso ou que o Celta estivo tan mal. O que creo é que sí que na primeira parte, obviamente, sí que se equivoca co planteamento Claudio, para min equivócase clarísimamente. De feito, eu, cando facíamos así un pouco os pronósticos das plantillas, pois eu os xogadores que me salían pois eran xogadores sobre todo con bo pé, para ter o balón, para, quer decir, saes na túa casa coa ventaxa de que tes ao teu favor toda a afección, de que é un equipo que normalmente che deixa xogar, non é un equipo que excesivamente imprima aí unha presión tan grande. Que pasa? Pois que se sacas o tipo de xogadores que sacache, que son bastante de recorrido físico e de menos pé que outros, pois claro, estás continuamente en disputas naqueles ao mellor, pois non é que saíron beneficiados polos dous regalos que lle fixemos, pero que tampouco era un partido no que ningún dos dous dominase e tivese o control. E foi o que pasou na primeira parte, que ninguén tuvo o control. O que pasa é que o Rayo Vallecano pois acertou de cara a portería. Tivo dúas ocasións, mete unas, e bueno, claro, ao final pois ti intentas contrarrestar iso, pero non tes esas ferramentas que necesitas para ter o balón nos pés, para atacar, porque tes xogadores como Pablo Durán, que a pesar de que para min non é que fixeron mal partido, pero que estaba totalmente perdido, porque cun equipo que despois se che mete atrás ou replega moi ben cara atrás, non ten espacios para correr, é unha ferramenta inútil, é como meter un Ferrari a correr un rally, o sea, é inútil, o sea. Entonces eu que creo é que claro, cando Claudio quixo un pouco cambiar o partido, reaccionar, cambiar xogadores e tal,
pois quizáis foi tarde. Encima se fai os cambios esta tarde, pois sí. Eu botei de menos moitísimo todo o partido, por exemplo, eu creo que un dos nomes claves era a Borja Iglesias, porque o tema é que houvese dado moita frescura de cara a recibir o balón, a mover desde adiante o balón cara ás bandas, a pelexar cos centrais, exactamente. Entonces, para min, botei no de menos. E incluso en fases do partido, pues, eu entendo que, para min, por exemplo, Ristich fixo un bo partido, pero non era o adecuado na maioría do tempo. Para min, por exemplo, houvese sido despois do último partido que fixo bon, Hugo Álvarez houvese entrado para min como anelo ao dedo, porque é un rapaz que ten, pues, encara moi ben, toca moi ben o balón, e incluso calquera dos dous do medio campo eu houvese tido a Sotelo ou a Damián por Ilais ou por Beltrán en algún momento do partido, pues, porque ao final é que na segunda parte tivemos total o vento o balón, pero faltounos moita profundidade. E a min quizáis é o que lle poido botar en cara a Claudio, de que se equivoca, de que fai tarde e mal e arrastro as cousas, e ao final, pois claro, si a segunda parte o Celta dominou, pero non acabou, claro, se non metes os goles, pois é o que hai. Non hai máis. Entonces, os partidos de Claudio sempre suelen ser bastante longos, sempre suele sacar un 11 un pouco máis, quer dizer, xa no Fortuna facía equipos un pouco máis guerrilleros de cara á primeira parte, pero é que sempre está perdendo as primeiras partes. Quizás ese é o debe que está tendo Claudio toda a temporada, de que ten que imprimir un partido, pois quizás con máis dominio para non sufrir tanto e seguindo imprimíndolle ese ritmo de partido, porque somos un dos equipos da Liga que máis corre. Entón, seguir meténdolle ese ritmo, pero, claro, dominando un pouco máis. E despois cabe decir que para min a palabra clave do partido é ansiedade. O Celta xogou todo o partido cunha tremenda ansiedade. Nunca lle veas a clarividencia de coller o balón, girarse, buscar un compañero no outro lado. Non, eran todo pases moi rápidos, demasiada intensidade, o sea, quer decir, unha intensidade desmedida. O sea, eu creo que foi a miña forma de velo, de unha ansiedade desmedida. Marta? Bueno, que vou dicir que xa dixeches todo. Non, a ver, si estou de acordo con todos. A primeira parte foi mala. Penso que o penalti dentro de sentar ben sentou mal, porque non sei se foi relaxación, non é iso, pero non lle sei tamén se confiaron de alguna forma, non? E iso que o empate chegou rápido, tampouco se tiraron media hora con 0, chegaba aos 11 minutos xa tiñan empatado. Sí, iso foi parte do problema, probablemente. Sí, exacto. Claro. Entón, si a primeira parte foi mala, eu penso que a segunda parte se mellorou. Se se xogan 10 partidos como este, probablemente en 8 empatarías, en 2 non. Deu a casualidade que foi este que non. Que pasa? Que o Rayo Vallecano é un equipo que non se lle dá ben ao Celta. É así, o sea, xogarse o que nos estamos xogando xusto co Rayo e agora co Getafe, penso que son dos peores equipos que nos pode tocar para isto, porque son equipos que defenden moi en bloque baixo, que meten moita presión, e o Celta pois xoga peor con este tipo de equipos, prefire equipos que deixan xogar máis. E o tema que falaba Mario de que movían o balón sentón e son así con pases moi rápidos, penso que era para intentar zafarse da presión que tiñan, porque o balón chegaba a alguén e xa tiña dous encima. Entón xa... Claro, porque a clave deles é como xogan, non? Claro, como xogan, pero xogan moi ben. Non lle quito ningún mérito. Pero o que me refiro é cando ti tes unha posesión dun balón e che veñen dous tíos a presionar, sempre vai haber un hueco que deixaron libre porque hai dous tíos presionando. Entonces, claro. O tema de tranquilizar e decir, pois voume parar ou volvo o balón cara atrás ou tal, era moi atacar, balón para adiante, balón para atrás. Era como esa pataca quente, o sea, non... Sí. Era un pouco a perspectiva do campo inteiro, porque o que di Mario, moitas veces, e nos ten pasado moito esta tempada con equipos que esa presión, a única forma de pelexar contra esa presión é mover o balón precisamente vendo os ocos que
que quedan libres, non? Pero para eso precisabas o mellor de outras pezas no campo. Claro, Correcto. o problema foi Aí está. o plantexamento non foi bon e despois o extraño que falades vos, que o extraño é que Claudio non soubo ler o partido, que normalmente lee todos os partidos moi ben e no descanso soe facer cambios. A min me extrañou tamén cando saíron os mesmos e despois pasaban os minutos e eu vía que non facía ningún cambio, eu só falaba aquí en casa, pero por que non fai cambios? Por que non fai cambios? Foi extraño. E despois eu penso que tamén hai outra cousa. Se xuntaron dúas variables, que os veteranos como Marcos non o fixeron ben. E se xuntaron cun equipo plagado de xente que non ten experiencia neste tipo de partidos, que se estaban xogando moitas cousas. Entón, eses rapaces eu penso que xogan con máis ansiedade que, por exemplo, tería, non sei, pois Marcos ou Beltrán, non? Que xa leva 200 e pico partidos en primeira división. Se xuntaron ambas cousas e aí xa non saiu nada directamente. Entón, eu xa, cando levábamos 15 minutos a primeira e a segunda parte, xa había que non ia facer cambios, falei, vai facer cambios tarde e non vai dar tempo a empatar, que foi o que aconteceu. Ao final, se tivo esa ocasión última final que parecía que ia entrar, e claro, o Batalla pois, é moi bo porteiro tamén. E fixo o que tenía que facer. Gañou puntos para o Rayo, cousa que sacaron un abaixo Spaus tamén, que ia dentro. Claro, sí, o sea, hubo tres clarísimas que non entraron. Pero esos dous barullos foi o que hubo, non hubo máis. Sí, foi un pouco estilo Wimbledon, hai que dicirlo. Sí, non houve profundidade nin cousas claras, a verdade que non. Normalmente, neses barullos se soe marcar gol. Pero por que pasa? Por que pasa? Creo que a presenza de Borja era fundamental, porque os dianteiros do Celta eran moi brandos outro día, moi rápidos, sí, Alfon loita moito, e non Pablo Durán loita moito e tal e cual. Fer López, xa sabemos, é moi técnico e tal, pero falta moitísimo, non é a forza o que o... E logo Wilio tamén, soplan e casi tiran con el. Entón, era importante unha defensa boa, como ten o Rayo Vallecano, tener un tipo que loitase con el aí e abrise espazos. E non hubo en un momento porque esa dianteira era unha dianteira de papel. Outro día, tendo, en plan metafórico, para decir que a xente do Rayo non lle creou prácticamente problema ningún. E o gol non deixou de ser tamén outro barullo dun penalti que non foi precisamente por unha xogada maravillosa. Quero decir que, no fondo, o que pasa que a veces decimos nos conviña ter metido para sacar un pouco a presión, metemos aos 7 minutos, me parece que foi, non? Dicimos, bueno, mira, que ben e tal e cual, polo menos, e outras veces resulta que meter tan pronto que non nos favoreceu. Bueno, eu creo que cando se plantean as cousas mal, saen mal. E punto. E como dicía por aí Rick Pepinillo, no fondo é outra celtada, porque o Celta cando ten algo así sempre falla. A ver, eu recordo, Marta, cando foi con Vítor Fernández, que necesitábamos un punto para meternos en Champions, e non fomos quen de facelo, e ao final xogamos a Europa. No, é que unha cousa está clara, nos chamamos Real Club Celta de Vigo. E isto, o sea, se podemos complicarnos a vida, os vamos complicar a vida, é así. Isto non o cambia nen Claudio, nen ninguén. Entón, para que facer as cousas fáciles podendo facer as difíciles? Pero isto quedar fora. Vamos quedar fora, probablemente. Eu estou seguro que non hai Europa. Pero isto da este termo de celtada, isto das celtadas, é realmente unha realidade ou claro non que é unha realidade? Non, é unha realidade, claramente. Porque en moitas ocasións, pero en moitas ocasións o Celta para salvarse, por exemplo, de baixar cousas así, non fixo a celtada de turno, non? No, pero entón, porque hai que pensar que nesta ocasión se ha facer esa celda. Igual estamos pagando, é o karma. Eu xa o dixe outro día no grupo de WhatsApp, non sei o karma, estamos pagando a salvación do 4%. Lembrade desa salvación. Sí, no, eu non me refiro pagando agora. Non me refiro para salvarnos, eu refiro para dar un pouco de ilusión, para algo máis ilusionante, por suposto. Salvarnos foi, efectivamente, como dis Marta, e foi así. Tamén foi un pouco de grelo, claro, porque co 4% que tiñamos,
Pero Claro, pois ahora é o contrario, tiñamos un 96% de clasificarnos e imos quedar fora. Eu non sei hasta que punto pode chegar a ser isto das celtadas e tal. Creo que todas as cousas nunca pasan por casualidade. Eu creo que as cousas todo ten o seu nome e as súas cousas. home, claro, chamamos celtada Mario, sí, pero- chamamos celtada un pouco porque sempre nos chafan, Sí, seino, por seino, alguma maneira. seino. Nada máis Seino, que seino. por iso. Evidentemente Se eu tamén teño ese sentimento, quero dicir, é algo e tal, pero cando te paras a pensar en frío tamén, eu digo, mira, por que puido pasar isto? Por que tanta ansiedade? Por que tal? Pues, ao final, analizas, ves a media de idade do equipo Exacto. e algo terá que ver tamén, digo eu. O sea, ves os partidos que levan o equipo e algo terá que ver. Eu, por exemplo, tradúcese moito, por exemplo, en actitudes, por exemplo, como a de Joel Lago, que me parece un excelente central, pero que me parece que iba revolucionado de todo. Mandándolle a un xogador do Getafe que saíse para fora no cambio, indo a empurrarse a outro que sí, que Va che pode mal facer camiño. calquer cousa, pero vai por mal camiño así. pero quero decir, que vai estar revolucións. cabeciña, tranquilos, en plan. E o mismo, por exemplo, noutro aspecto con Fer López. Fer López é un chaval que saiu en moitos partidos que o fixo espectacular, que é un xogadorazo, pero que outro día, a pesar de haber regateado moitas veces ben e tal, sobrabanlle regates, encaraba con demasiada pois eso, ansiedade de decir, xa non pensaba, xa directamente a polo tipo a quero dicir, No, a xogada esta que todo o mundo comentaba, ¿no? De que fixo como Exacto. 4 regates seguidos e Sí, acabou sí, sí. revirando pola banda ata que case chega a non ter xa espacio. Tiña dúas opcións previas de un pase de pase bon, exactamente. que non se dá conta por eso, porque estaban todos hiper revolucionados. No, Entonces- y sabes que en esa xogada Jorge tamén influía que como é zurdo necesitaba moito Sí, máis eso é verdade, traballo. eso é verdade. Si fose utilizase verdade. as dúas pernas, probablemente tal, É zurdo ou si fose cerrado, diestro, chaval. claro, se foi cerrando e logo tiña que xirar para centrar e era imposible. Eso é verdade. Pero é o tema de canto, pois Ilais 21, empezas a mirar as edades, Fran, o sea, Fer López tamén, que ten 20 anos. No, pero Ilais ten máis, Ilais ten No, 23. No. Ilais ten 21, parece que 22, non. creo. Bueno, Pues igual. Bueno, Acabaría de cumplir. No, pero non Hai que importa. decirlo. Pero non importa, porque Ilais é un tipo máis bregado, Pero teóricamente. Pero non podes Pablo compararlo Durán, con... refírome a que hubo un 11 bastante novo Totalmente. e Aí que, está e que ao Chave. final non, se mistura, o sea, se o que dixen eu, se xuntaron os veteranos que non o fixeron ben, e non é que montón xoguen de mal. chavales que rapaces. non están acostumados a este tipo de partidos. E logo eu quería decir que dende logo as rotacións de Claudio Giraldes son exageradas, sigo mantendo, dende o principio sempre o dixen e sigo mantendo, rotación sí, pero non tan exageradas. E logo me pregunto, cando dicimos, Carlos Domínguez pode ser un central estupendo e tal e cual, pero non ten continuidade, leva 3 partidos fantásticos, e outro día Sí, ten máis tablas, quer decir, ou polo menos ten máis que Joel Lago, por Dios, ainda que máis- Joel Lago sí. é esa dereito, xa sei, pero non me fastidies, es que non sei, é que hai cousas un pouco raras que eu vexo aquí. Agora que Carlos estaba fenomenal, porque estaba fenomenal, os 3 últimos partidos estuvo moi ben, resulta que ao banquiño. Bueno, Non entendo, non entendo. bueno, Hai tamén cousas é que que Joel os últimos partidos o fixo ben, entonces Bueno, tamén un Joel, pouco- o que dicías ti tamén, Mario, Joel hai que paralo porque é fogoso ese, lo expulsan dentro de pouco cada 2 días, que como siga con esa... Claro, porque non leva unha camisola blanca ou unha camisola No, é igual, Entón, é igual, ten que ter cuidado. Bueno, pero y- iso Exacto. se tranquilizará co tempo, imagino. bueno, pero eso é carácter, non sei, dame medo. Sí, a Carlos A de ver. tempo cambia. Respecto a las celtadas, es decir, vale que la cuña, digamos, el apodo es lógico porque ya llevamos mucho tiempo viéndolas. Pero, por ejemplo, contra la Real Sociedad, es que eso me parece un partido que precisamente lucha contra ese concepto de celtadas. Ese partido, esa victoria, hace pensar que este equipo sí que puede. O sea, ese partido que, por cierto, discrepo, Antonio, que haya sido un mal partido del Celta, es decir, en esa primera parte contra la Real, el Celta juega de manera muy inteligente y en la segunda todavía más, porque sabe defender frente a un equipo que está desesperado. Pero Bueno, gaña vale. Fernando porque marca ese gol, pero é un Vale, partido vale. Si tú me dis que... No, me parece que fue un partido más táctico Pero que de juego. a celtada faina despois. Pero, claro, Gaña e logo a celtada faina despois. pero ¿quién contaba con ganar en San Sebastián? Es que no contaba nadie con ganar en San Sebastián. Entonces, yo lo que digo es que me parece muy bien y es lógico, y un poco para hacer la broma, decirlo de la celtada,
pero este equipo, con la edad que tiene de media, con los jugadores que tiene, con la juventud que tiene y con lo que estamos haciendo con la cantera, me parece espectacular el partido que hizo San Sebastián. Es decir, eso es algo que hay que tener en cuenta, más allá de que evidentemente parece que fallamos siempre en los momentos clave. Para mí, ganar en San Sebastián fue un momento muy clave también. Pero ¿quieres que te recuerde Celtadas? Esa victoria nos pone... ¿Cuántas Celtadas quieres que te recorde? Esa victoria pone al Celta actual a los pies de la Europa League. O sea, esto es algo que hace nada, o sea, nos parecía una broma. Y ese partido que el Celta gana a San Sebastián nos pone donde nos pone y donde estamos ahora. Entonces, me parece correcto hablar de Celtadas porque evidentemente las hacemos, pero hay muchas a lo largo de la historia. Bueno, y también mucho a favor. Y también mucho a favor. Entonces, quiero decir que eso hay que ponerlo en valor. Y bueno, luego hablaremos del Getafe también, ¿no? Pero quería comentar eso, ¿no? Es decir, bueno, el Celta está madurando a una velocidad. Bueno, veremos. Si no me hace falta ver nada, ya lo he visto. No. O sea, vamos a esperar Imos agardar ao ano que venga para ver esa maduración. Eu quero ver aí. Non me hace falta esperar. Yo ya la he visto. Sí, terás que esperar, coño. Claro que tens que esperar. ¿Cómo non vas a esperar? No, porque esta temporada está prácticamente firmada ya. Bueno, pues veremos qué pasa o ano que ven si seguimos la misma línea. No me hace falta esperar. No me hace falta esperar al año que viene. O sea, ¿cómo que no te fai esperar? Pero Fernando, a maduración ten que ser un proceso. Non pode ser de un día para outro. Uns meses. Esa non é unha maduración real, Pero es Fernando. que este equipo nos ha salvado. Pero es que nos hemos salvado con un margen que nadie contaba. Nadie contaba con madurez. Este equipo non ten madurez ninguna. Bueno, hombre, tiene una madurez espectacular. Nadie contaba con salvarse. Veremos o ano que ven. El año que viene no existe. Existe lo que pasó este año. Bueno, eu discrepo cos dous. Non creo. Nin que unha celtada me preguntan a mí, pois poñer toda a ilusión para conseguir algo que non é difícil e cagala. Eso é unha celtada. E así pasou pois é unha definición da Real Academia Galega, claro. Que te recorde dende o Alavés e de outros máis. Alavés final de Copa, outro tal. O sea, pero non é difícil ganarle al Rayo. La final de la Copa en Sevilla, eso que ibas de favorito e non es capaz de ganar. Non é difícil ganarle. No, se lo estoy acordando, se lo estoy diciendo a Rick Pepinillo, me parece, o no sé qué fue que me preguntó. Fue Rick Pepinillo. Antonio, ¿no es difícil ganar al Rayo Vallecano? No es difícil ganar al Rayo Vallecano, pregunto. ¿Cómo? No es difícil ganar al Rayo Vallecano. Acabas de decir que no es difícil. Pues para mí sí lo es. Y lo hemos comprobado. Yo no digo que es difícil, pero cuando tes todo a favor para conseguir un triunfo, faz o ridículo porque xogas de pena. E a segunda parte esos xogos é moi mal igual. O que pasa que eles se botaron atrás e o Celta empurrou, pero non por xogo. Bueno, a mí me parece exagerado. Bueno, vale, eso está. Vos quería decir que outro día, se lembrades, cando empezamos a falar de o que tería que pasar, ¿no? En estes partidos que quedaban, nestes 12 puntos, ¿no? Que faltaban por xogarse, creo que case todo o mundo que dixo, bueno, deses 12 puntos pensábamos que tendo 7 era unha cousa que podería garantizar un pouco o que sería unha clasificación para Europa, non? E bueno, deses 7, o que pasa é que non sacamos os 7 da forma que todo o mundo pensaba. Temos 6 en 2 victorias, unha delas, claro, as dúas en situacións un pouco inesperadas e pelexando contra os elementos, e o problema é que, claro, que todo o mundo pensábamos que ese puntiño que faltaba ia ser moi doado e ao final, pois, claro, non foi tan doado como se parecía, non? Poderíamos falar un pouco de decepción se o seguinte partido contra o Xetafe se perde e temos 6 puntos e xa non os 7 que todo o mundo pois pensaba que ia ser o obxectivo da clasificación, non? Pero tamén hai outra cosa que eu estes días vendo a clasificación, claro, todos nos centramos neso que temos que facer, non? En que estamos aí, vemos a parte esquerda da clasificación, onde tes os puntiños de cores que pois se colocan en la Europa League ou na Conference e levamos aí un tempo. Pero outro día a mí me deu por mirar o outro lado e claro, ti ves Celta de Vigo 52 puntos. Claro, ti dis, hostia, pois para o que adoita pasar o final das tempadas, pois claro, é que é unha puntuación de salvación moi interesante e que nos ha permitido, pois bueno, pelexar por outras cousas, non? Entón, bueno, eu entendo todas as posturas, evidentemente, o outro día pois foi unha cousa que se fixo mal e todos saímos, non, con esa sensación de como é posible que con algo tan
Claro, non quero decir sinxelo, porque non é sinxelo gañar a un equipo que plantexa o que plantexa se ti non plantexas nada. Claro, o Un problema é, puntiño. claro, é un puntiño, Un puntiño, o que non nos pedía gañar, pero un puntiño, e non fomos e gañar. ter un Pero pouco jugar a máis empatar de es muy sorte. difícil. Por exemplo, eu penso que das 3 ocasións, a única verdadeiramente clara e que ia con potencia era a que saca un xogador do Rayo de baixo do palo. Sí, de baixo. A única que ia con Sí, potencia de sí. tiro para entrar. As outras dúas era darlle o balón vamos, non foron tan siquiera paradas importantes porque iba con moi poca velocidade, moi poca Bueno, potencia. a ocasión de Beltrán foi un paradón de batalla. Sí, porque a que saca man e aí sí, pero penso que a outra era bastante máis clara polo aproveitamento, digamos, do espacio da portería, non? Ás veces, Eu vin adentro, a verdade. a verdade é que eu sí que vin dentro tamén. Pero bueno, que sí, que estamos todos Pero cabe decir que todo que puido sair mal, saiu mal. Saiu mal. Exactamente. Porque quero decir, se Osasuna Exactamente. chega a perder, estábamos aquí tan panchos, foi falando tormenta. mal do partido, pero igual non éramos tan drásticos. Foi tormenta perfecta, sí, Os sí. a mellor son máis consistentes que nós. Os Asuna a mellor é máis consistente. Bueno, Mira, pero- eu teño un pero- amigo que é de pero Osasuna e vamos, Pero critica por todo eso- demais, Pero O sea que- por iso creo que hai que ser un pouco tamén reflexivos coa plantilla que temos de rapaces, porque ao fin e ao cabo están Claro, en formación. Pero quero Mario. dicir, non creo, antes falaba desde madurez, non creo que seña un equipo inmaduro, pero tampouco creo que seña un equipo maduro. Creo que Hombre, o que é un equipo que de madurez non vai mal, porque os rapaces que temos, a verdade é claro, que pero necesitan Inda continuar, soma- claro. pero claro. creo que son irregulares. Entonces, Hombre. nestes partidos nos que quizáis tes que xogarte as habichuelas, pues obviamente vaya, eu creo que lles vai costar máis, como é normal, o sea, non é o mismo ter un equipo de homes que xa levan non sei cantos partidos en primeira, que saben como actuar e que tal, que os rapaces que hai algún que leva menos de 20 partidos en primeira. Entonces, pues Sí, pero- paciencia, que non queda Pero outra. O sea, pero la velocidad a la que están madurando es lo que yo destaco. Es una Sí, velocidad eso sí, fuera de eso lo sí. normal. O sea, claro, por eso Bueno, lo sí, digo. sí. Por Eu eso con, digo eu que- con en absoluto vou ter que ter un cara a cara porque Pero- a verdade é que é increíble. Solo me atrevo yo, Antonio. Claro que todos temos a ver, mellores e peores momentos, pero a hora da verdade, normalmente estes equipos son máis consistentes que o Celta. Por las circunstancias que está dicindo Mario, por las circunstancias que estamos dicindo todos. E volvo a Pero que repetir, penso que tampouco creo se que a pode temporada, comparar. Bueno. a temporada é boa. Creo De que a momento, temporada menos é boa. consistentes que a nós, porque temos, Estamos No, un pero punto a hora máis, de resolver, a hora de resolver. bueno, Pero Pero eles que- sabían que se xogaban moito outro día co Español e gañaron 2-0. Pero A o nos tema- Español gañounos aquí 1-2, Pero- ou non nos acordamos. a Liga Sí, acabase pero- na xornada que ven, non se acabou ainda. Entonces hai que Pero non pensar só iso iso, tamén, Osasuna perdeu Que ao partidos final- nos descontos así. pero probablemente cando teña que gañalos vai nos gañar. Pero, Oh, no. Antonio, Bueno, vamos y en- a ver, y- Antonio, ¿y en San Sebastián no se fue consistente? Pregunto. Eso, Defendiendo, sobre todo. No, eu digo, el momento que tiñamos que demostrar a consistencia era o domingo e non se Ah, demostrou. y en el anterior no. Y en el No, anterior bueno, no. no, Ahí anterior, no. ben, Ah. anterior Pero foi un para resultado demostrar a como Bueno, consistencia bueno, domingo bueno, tenemos que ser consistentes Contra o Sevilla, antes. contra o Sevilla era un partido tamén moi clave e demostrouse consistencia. Eu creo que tal. O que pasa é que creo que neste partido en concreto sí que é verdad que era un partido totalmente clave, porque en plan, eu que falaba aí Jorge, que nosotros acadábamos que contra o Rayo Vallecano ou se ganaba ou se empataba como mínimo, eu penso que pensábamos todos e que queríamos, o sea, que era algo que tal. Entonces aí está o problema de que simplemente era acadar iso e non se acadou, o sea, en plan, entonces aí, claro, sí que quedan un pouco en evidencia con respecto a iso. Porque o obxectivo, penso, de todo o mundo na cabeza era intentar chegar a Xetafe cos deberes xa feitos. Sí, total. Sí, claro, pero Por que é máis sinxelo, Jorge, conseguir un punto na casa fronte ao Rayo en Claro. principio que gañar en Sí, Xetafe claro. no último día. Todo porque o plantexamento mental de relaxación de outro día con todo a favor cun campo que estaba reventando, que era fantástico, tes todo na túa man para facer, sabes? Quizás por eso Antonio decía que non é que sexa sinxelo gañar o Rayo, é que con todo o que tes a favor, a xente, a bancada, o campo, a preparación, todo encima, marcas primeiro, non saber reaccionar dunha maneira efectiva para conseguir ese punto que faltaba, foi o que penso que nos deu a todos un xarro de agua fría, non? Sí, unha decepción completa, claro.
Pero non Mira. por eso eu nego a temporada magnífica do Celta, nego o traballo de Claudio Giraldez. Non me vale dicir como estábamos o ano pasado, a mí iso xa non me vale. Hombre, O pero que quero Antonio, dicir, non me vale dicir eso. No, Si pero- estamos mirando tamén, si estamos mirando como estábamos con Berizzo, tamén digo eu, concho. pero antes- non me vale Ya. ir para atrás, non me vale ir para atrás. Xa estou dicindo que a temporada foi fenomenal. Xa o estou vale. dicindo. No, es que dijiste buena antes y me parecía poco. Vale. Bueno, fenomenal. foi Me vale. unha boa Sí, sí. temporada, foi unha boa temporada. Vale. Para min foi unha boa temporada. Sin máis. Hombre. Unha moi boa temporada, cuestión semántica, vale. Agora ben, Es que vamos. este partido foi Yo non. unha cagada, así de claro, cagada. E quen foi o principal desta cagada? Claudio Giraldez. Así como lle aplaudín o día do Sevilla que reaccionou de maravilla e fixo unha maravilla, esta vez fallou, pero non pasa nada. Tamén fallou Marcos e tamén fallaron. Sí. Neso estou de acordo, que totalmente criticables. Claro, es que parece que non se pode criticar a Claudio No, pero Giraldez. eso Que é a mí verdade. Me parece increíble, vamos. Eu podo Me estar parece en de acordo ou non, pero totalmente de acordo en que se hai algún momento que se fai mal, tanto Claudio como quen sexa, critícase mal. O mismo Hombre, que claro. hai cousas da directiva que antiguamente pues criticaba por todo, e este ano tan siquiera en algunhas cousas melloraron algo. Sí, pero aínda quedan, Vaya, se quedan, pero bueno. Bueno, penso que a análise do partido está ben clara. Aseguro de eso, Antonio. Penso que sí, pero a miña pregunta é, tendo en conta No, que, eu teño clarísimo, vamos, é dicir, eu teño clarísimo. Sí, pero tendo Ninguén en me vai conta, convencer do contrario, vamos. pero o que tendo eu en conta que a mí non me contaron. o vindeiro A mí non sábado me o Celta xógase Europa en Xetafe fronte ao Xetafe, non sei se vos vedes que hai algo que Giraldez de que o Celta, que o equipo, que os xogadores poden aprender deste partido, porque a primeira bala non chegou o lugar adecuado. A segunda, pois, aínda queda por utilizarse. Entón, que se pode aprender ou que vos gustaría ver no Celta en Xetafe que non vistes no partido fronte ao A pregunta é, que pode... A pregunta non é esa. A pregunta é, que pode mellorar Claudio Giraldez a decepción que el provocou outro día? Yo lo primero que digo es... Ese é outro tipo de pregunta que non é exactamente a miña, pero bueno. Por estas cousas son polas que quería participar con Antonio, porque Antonio é cañero, joder. Hombre, Antonio, é que digo si que ten vimos que aquí, decir, é que si vimos aquí a decir que todo, que o ano pasado estábamos moi mal, e que No, somos pero- estupendos, Es que, un equipo vamos a ver. maduro, un equipo tal, pues xa está, non hai programa, hai que... Pero a pregunta está lanzada, eu un pouco. penso que está ben lanzada, Antonio. Pero Tanto sí, se a querer a ver. reformular, está Sí. ben. Pero a Bueno, pregunta creo que eu é fago a ¿no? miña reformulación, pero Vale. Claro. Aquí lo primero que hay que aplaudir y con fuerza y alegrarse y cantarlo es que hemos tenido dos balas para ir a la UEFA Europa League. O sea, eso es lo primero que hay que levantarse, aplaudir y olé. Por yo Claudio non aplaudo y nada por de todos eso. los jugadores. As balas O sea, valen si chegan. As No, balas no. valen si chegan. Nosotros Pero- non valen para nada. Bueno, No, pero claro. se non chegamos tampouco pasa nada, que non Bueno, era noso está. obxectivo. Vale, Pero es que- claro, pero es- vale, pero- vale. Non pero pasa es que nada. A ver, yo- hai cousas que se van poñendo, Marta, ao longo do tempo. O que vos dicides que estábamos o ano pasado mal e ahora este año estamos fenomenal. Agora, cando tes esa oportunidade e fallas, é un erro. E hai Claro, que asumilo, porque os objetivos se van poñendo en función de como vaya. Pero non eu non o vexo como un erro, pero un erro sería descender a segunda, No. eso sería un erro. mira, Bueno. estou de acordo. Este non Mira, é un equipo, este no. non é Marta. non era un equipo para ir a Europa League, non era. Correcto, nin eso se é pensou verdade, niso eso é verdade. sequera. Eso é verdade. Isto é o un tema- premio. Se Pero- pode Claro. acadar ou non. Pero o tema é, pero é un se premio. non chegan a ganar e non se vai, sí que é un erro. O que non é, para min, é unha decepción en ningún caso. Porque, en plan, os rapaces, tal e coa plantilla que temos, pues, Bueno. pareceme que están sobrepuntuando incluso, me parece a mí. Claro. Bueno, pois vale, Ao pois meu juicio, decepción, entón, o que quería dicir é decepción. Pero vamos, eu creo pasar que por unha decepción, é así. eu creo que sí que, en plan, tendo nas nosas mans, se non chegas, e tendo, quero dicir, na casa, facer só un punto contra o Rayo Vallecano, e agora, dependendo de ti mesmo, para facer un Getafe, para mí sí é un erro. Agora, unha decepción? Non. Para mí non, porque despois miras toda a temporada e ao final dices, coa
coa plantilla que se ten, Bueno, pois o cambio rapaces a palabra, novos, decepción. xa fenómenos, Mario, en plan, Mario, pero no fondo no me digas que no te sientes decepcionado, que no sabías que un punto te levaba a Europa, por favor. Non me A digas ver, que non, porque no, queredes ser, ás no veces momento do queredes ser tan partido, ás veces a queredes ver, ser tan racionais que perdedes o Antonio, rumbo. Antonio, tú piensas que salir a empatar es perder el partido. Eso No, lo no, sabes. no, no. Conseguir un punto, non sair a empatar. Para Pues, mí pues, non se debería sair a empatar. Es que o ¿cómo? Celta non saiu a nada. Non sei a que saiu. Ainda estou pensando neste momento a que saiu o Celta outro día, porque non o sei. Yo lo que creo es que nos han mal acostumbrado en estos meses y ahora. Bueno, vale. Bueno, Perfecto. eu lanzo Non de falo novo, máis. eu lanzo de Hasta novo a aquí pregunta cheguei eu. para sí, poder vamos a falar da pregunta, porque senón... para poder falar do partido que se ven en riba nuns días, porque ese é o partido que realmente vai decidir o que vai pasar co Celta. Se queda fora, se queda dentro, a onde vai. Entón, que ten que facer o Celta para gañar ese partido en Xetafe? Podo reformular a pregunta dese xeito tamén, porque evidentemente non fixo o que tiña que facer para sacar ese punto na casa fronte ao Raio e agora hai que ir a Xetafe a conseguir o que non se conseguiu na casa. Que ten que facer o Celta ou que vos gustaría que fixese o Celta para poder xogar en Europa o ano vindeiro nese partido? Bueno, sabendo que se xoga contra... perdón. No, perdón. Perdón, dalle. A metáfora da que antes falabades, no? das balas, no? Da tal. Eu penso que o que nos pasa un pouco é que levamos tempo cun revólver baleiro, no? En este ano tivemos moitas balas dentro do revólver. Temos dúas, e o que nos fastidiou do outro día é que en vez de apuntar cara adiante e disparar, nos pegamos un tiro no pé. Entón, claro, malgastamos a primeira bala un tiro no pé. Que temos que hacer en Xetafe? Pois non pegar os tiros no pé, non? Apuntar cara adiante e usar o moto, no? o emblema da bandeira brasileira, no? Orden e progreso. Temos que orde no campo e progresar cara a algo que nos permita pelexar, no? E vencer un pouco o medo co que imos sair. Imos sair con moita tensión, con moita ansiedade, temos que facer un traballo táctico inicial para intentar non xogar atenazados, no? por esa presión. Entón, eso é o importante, non dar máis tiros cara abaixo, senón apuntar cara adiante, de estar máis ordeados e intentar, pues, pelexar contra ese plantexamento que tampouco sabemos moi ben que o que va plantexar o Xetafe, máis aló do que todos coñecemos como son os equipos de Bordalás, pero nesta última xornada tampouco, non sei, tampouco sabemos moi ben que tipo de partido vai facer, pero sí que temos que ter a cabeza, penso, bastante fría. Non podemos cometer os típicos erros de inexperiencia de facer unha xogada estúpida nos primeiros 5 ou 10 minutos e ter pues un penalti en contra, unha expulsión, unha cousa destas que nos ten pasado moito esta tempada, non? Entón, bueno, ter un pouco deso de orde, de progreso, de mirar cara adiante, non? Eu non vou dar a miña opinión, solamente lle quero contestar a en absoluto. Sigues, non entendes nada do que digo, tío. Eu non dixen que o objetivo fose Europa. Estou moi orgulloso de estar sétima, aínda que quedemos novenos. Aínda que quedemos novenos. Pero sí é unha decepción cando estás a un punto de conseguir algo que, aínda que non era objetivo, converteuse en un objetivo que irades ou non recoñecelo. Punto. Non vou falar ni do que preguntas, nin vou contestar a ninguén xa. Vale, pues eu que voto de menos con respecto ao partido do Rayo Vallecano seguramente, ou que vou votar de menos seguro, porque Claudio na primeira parte estou casi seguro de que vai voltar a facer algo de desgastar ao rival ou algunha cousa así. Eu creo que o Celta debería de sair con máis fútbol nos pés. O sea, quero decir, creo que debe sair con xogadores de mellor pé e intentar ter o máximo tempo o balón, todo o que poida, o sea, ter todo o tempo o balón, xogar un pouco máis calmados e quizáis intentar paliar o tema da ansiedade pois precisamente con control, sabes, para sentirse, porque creo que os rapaces quizáis é polo que outro día tamén se sentían un pouco ansiosos. O tema de estar en continua disputa co rival, non ter ese control, claro que generache máis ansiedade, creo que é algo normal. Entonces,
creo que Claudio debería de arriscar un pouco máis, porque creo que o ano pasado, cando chegou o equipo, fixo plantexamentos moito máis valientes, creo que fixo plantexamentos moito máis de fútbol posesión e fútbol ataque, e creo que este é o momento de precisamente pues, ter ese balón, ter esa valentía e xogar un pouco o ataque. O Getafe este ano non é como os Getafes que coñecíamos de encerrarse absolutamente atrás e sair a contra e todo iso. Este ano fixo un fútbol máis de facer presión a todo o campo xeral, pero sigue sendo algo parecido que nos pasou como co Rayo, que o Rayo fixo moita presión e non fomos capaces de manter o balón e de manter pues, precisamente ese control. Entón, para min, o que debe de sair é Claudio pues, con esa idea de ter moito balón e ter moito control do partido. Fernando de Marta. Yo voy a hablar de algo que comentó Antonio al principio. Como no va a hablar más, ya empezamos. No me va a contestar, porque como no quiere hablar más, comentó Antonio al principio que la mayoría de las veces se había perdido en Getafe, claro, pero el Getafe se estaba jugando algo. Quiero ver yo al Getafe sin jugarse nada. Yo creo que esa es una baza a favor del Celta y tenemos que aprovecharla. Decía muy bien antes Jorge, ¿no? Jugar con prudencia, es decir, no cometer errores de bulto que nos puedan costar pues volver a ir a remolque en un partido que ya no hay más, que ya no hay vuelta atrás, que ya es un partido final. Y creo que el Celta tiene que recuperar el juego que sabe que tiene y que además ahora fuera de casa estaba mejorando la imagen, ya no era el Celta, digamos, que ya le pones una derrota, nada más salir de Balaídos. Entonces creo que hay que recuperar ese juego, ser prudente, como decía antes Jorge, y evidentemente, bueno, pues que un poquito la suerte nos acompañe. Es decir, en esta ocasión, pues es verdad que se atacó al final del partido contra el Rayo y Batalla pues se lució. Entonces la clave básicamente es prudencia, evidentemente concentración, lo decía alguien ahí en el chat, sobre todo en defensa, y creo que sabiendo que el Getafe no se juega nada, es decir, estos partidos habitualmente, esté el Celta o no en ellos, se acaban decantando por el equipo que se juega algo. Es decir, por estadística hay un alto porcentaje de partidos al final de las temporadas que lo gana el que se juega algo. Entonces yo, por ese lado, estoy tranquilo. Marta? Bueno, eu penso que o máis importante é que saiban controlar a ansiedade os xogadores, a ansiedade que tiveron outro día, que penso que pode pasar o mesmo, porque ao final son equipos parecidos, que non sei cuánto de relaxado vai sair o Xetafe, imagino que bastante, dado que non se está xogando nada. Bordalás deulle vacacións ata o xoves, creo, ao equipo, entón só van ter dous entrenamentos, non? Bueno, eso principal, sobre todo, controlar a ansiedade, sobre todo se o Rayo e o Osasuna marcan cedo os seus partidos. Porque aí sí que a cousa se pode por pior que eles comecen a querer atacar rápido sen pensar se cheguen xogadas que non cheguen a nada, non? Bueno, respecto a que xogamos fora da casa, sí, claro, xogamos en Xetafe, pero ao final penso que vai ser un mini Vigo, porque probablemente moita xente do Xetafe non vai ir, porque xa están pensando nas vacacións e o equipo non se xoga nada, un sábado á noite, pois igual non apetece moito, vai haber máis de 2000 celtistas ali, entón penso que eso tamén pode axudar, non? Por ese lado, o equipo, que non vai ser os 12.000 de Xetafe, pois non sei, 10.000 ou 11.000 de Xetafe e 300 de Vigo, non? Que o Xetafe se xogase algo. Non sei, que pode pasar? Sinceramente, calquera cousa, porque é verdade o que decía Fer, por estadística, este tipo de partidos se decantan polo equipo que se xoga algo, pero bueno, o Celta está para romper as estadísticas. Sabemos. Sí. Entón, non sei, penso que sí, que temos as de gañar, pero é verdade que se pasan os minutos e non marcamos, pois nos podemos por nerviosos e aí complicarse as cousas. Nun despiste defensivo que te fagan un gol, non sei, a ver que pasa. Despiste defensivo el Celta. No, eu penso que para min unha das chaves vai ser se o Celta vai xogar con esa verdadeira intensidade que lle faltou en grande parte do partido fronte ao Rayo, non? Eu botei iso moito en falta, sobre todo na primeira metade, onde o Celta só tivo a ocasión do penalti, xa está, non? Entón penso que nun partido importante como este,
pois o Celta ten que sair con intensidade dende o comezo, con cabeza, sí, por suposto, pero non pode o Celta tirar toda unha primeira metade ou unha segunda metade, uns 45 minutos dos 90 ou agora case que 100 que duran os partidos, non? Isto é algo importante. E despois, como dicía eu tamén outro día, teñen que xogar os xogadores que teñen que xogar. É dicir, ten que ser un 11 de gala os que estén en mellor situación física e anímica para gañar ese partido, porque, dende logo, é unha verdadeira final, algo que para min é un premio magnífico a unha moi boa temporada, pero que se non se acada, pois evidentemente, sobre todo no momento posterior, inmediatamente posterior a non acadalo, pois imos ter unha sensación de quedarnos con cara de pampos, de non ter o que eu penso que este equipo esta tempada e o celtismo e Iago Aspas merecen, ¿no? Sería realmente un golpe duro, pero un golpe duro polas expectativas que se crean tendo tan preto. Que conseguir un punto fronte ao Raio é moito máis sinxelo en principio que conseguir 3 puntos fronte ao Xetafe fora da casa, iso é evidente. Entón vai ser moito máis difícil a experiencia do sábado, pero eu penso que non imposible. E despois, para darvos a miña opinión sobre as celtadas, cando, por certo, vexo que por aquí está a comezar unha treguada importante, así que agardo que non quedemos sen conexión. Se fose así, Fernando, salta e axúdame aquí. Vale. Pero quero dicir que outro día o Crystal Palace gañou a FA Cup en Inglaterra, primeiro título da súa historia dun clube realmente histórico e importante dentro do fútbol inglés. Eu lín a historia dun seareiro do Crystal Palace que tiña, pois non sei, uns 70 e tantos anos, e que esta era a primeira vez que vía o seu equipo gañar unha cousa importante. E el dicía que realmente no fútbol as decepcións sempre son máis en número que as ledicias, ¿no? Pero que esa ledicia de conseguir... No fútbol e na vida. Bueno, no fútbol e na vida tamén, pero bueno, él falaba do fútbol, non? Estou de acordo que na vida tamén. Pero él dicía que esa vitoria fronte ao Manchester City na FA Cup compensou absolutamente todos os intres de decepción que viviu durante décadas e décadas e décadas. E para min, iso é o fútbol, e iso é para min a definición de celtada. As celtadas teñen que ver con eses momentos nos que tes unha expectativa de que algo pode ocorrer e despois resulta que non ocorre, porque é máis sinxelo que non ocorra que si ocorra ás veces. Cantos anos tiña ese señor? Pois penso que tiene uns 70 e tantos, 75, Bueno, 70 pues, algo así. eu xa superei os 70, me parece que Había varios. o Crystal Palace non se vai repetir aquí en Vigo. No, Bueno. pero eso Bueno, Antonio, igual podan, Antonio, hai que ser un pouco de é un exemplo moi acaído porque xusto Crystal Palace perdera as dúas finais anteriores Igual co Celta. como Celta. O Celta 3. O Celta 3. Claro, chegou dúas veces a final de Copa e un exemplo no que eu estaba tamén pensando co tema das estatísticas, ¿no? que justamente ninguén apostaba porque o Crystal Palace gañase este ano a Copa e eso pues tamén durante uns días pues te reconcilia un pouco con estas pequenas cousas do fútbol que te dan esas ledicias cando non son os 5, 6, 7 equipos grandes, ¿no? que gañan todo, eso tamén está ben falar diso, ¿no? Entón, eu penso que o ano que ven pode haber un Crystal Palace Celta de Vigo. Eso pode ser así. Sí? Que crees? Xa levamos 3, Xa levamos 3 perdidas. Bueno, home. Vale. Precisamente hai que romper as estadísticas malas, non? Habrá que algún día... Eu Non pensaba son as boas. Eu pensaba que hasta a última co Zaragoza non dicían eso de que a terceira vai a vencida. Pois non foi. Bueno, home. A ver se a cuarta vai a vencida. Hai que pensar que precisamente estas cousas que rompen os esquemas que son, pues precisamente romantizando o fútbol, son as cousas que de verdade fan bonito, de verdade o fútbol. Cando ese David vence a Goliat e o tema, por exemplo, quen contaba con que o Leicester, que me parece todavía aínda máis machada, que houvese ganado a Liga. Aí está o libro de Ilio Olear para explicalo, moi ben escrito, por certo. Sí. Entón, para min o tema é que
sempre pasan cousas deste tipo e para min pois son as cousas coas que vivo con ilusión pois para ver un día o Celta de verdade levantar un título e para min pois sería en plan, sigo coa ilusión e seguirei de que se pode ir construindo, creo que ahora mismo con todos os rapaces que veñen e con todo o que hai un futuro maravilloso, pois polo menos este momento vou intentar disfrutalo e vou intentar ser positivo, porque para ser negativo xa me chegaron estes 10 últimos anos. Bueno, 10 últimos anos que teñen moito que ver co traballo que se fixo dende arriba, non? Tamén. Correcto. Eu levo esperando 65 anos, o que che faltan a ti aínda. Bueno, a ver se polo menos agora pues, chega un período bon e vivo ese período bon, despois xa cando vivo o bon xa que chego malo cando que. Iso dicíamos con Birizo. E mira, o importante é un saúdo a Antonio Pérez porque outro día ia andando cara ao campo e paroume tal e cual e estivemos falando. Unha aperta, Antonio, foi un placer verte. Pois vemos que os ouvintes do Barceleste ás veces teñen a oportunidade de falar cos colaboradores e participantes. É a terceira persoa co que falo. O que a min me gusta Antonio ten moito club de escoitar. fans. Sí. A pesar de todo. Exactamente, a pesar de todo. Bueno, teño ganas de encontrarme en absoluto, pero é imposible. No tienes Me parou suerte. outro día Antonio e pensei, será en absoluto, oxalá, e non era. Te paré yo el otro día. Pero en absoluto debe de ir con máscara e todo. Bueno, sabemos que Antonio está na bancada de Río Baixo. Claro que iso tampouco di moito porque a bancada é ben grande, pero bueno, ese cabelo estilo Rafael Alberti penso que pode axudar un pouco a quen queira identificar a Antonio García Teijeiro. Bueno, son prácticamente as 9:15, nun cuarto de hora eu teño que sair, así que para ir rematando, falemos un pouco das puntuacións aos xogadores, aunque non vai ser realmente sinxelo, e despois tamén da porra para ese partido de Getafe que vai ser importantísimo para saber se o Celta xoga en Europa a vindeira tempada ou non. Comezamos, se queredes, cos puntos e se o tedes claro, pois vale, saltar mira, edición. Empiezo yo. Voy a dejar vacío el casillero de 5 puntos, ¿vale? No se los doy a nadie. Un puntito para Pablo Durán y 3 para Fer López. 1 para Durán e 3 para Fer López. Moi ben. 5 para ninguén. Entón, estás aplaudindo o equipo de cara de Claudio. Bueno, aplaudo a los jugadores que me dieron algo. Sí. Que tampoco pues que te dio Pablo Durán. Sí, algo me dio. Y Fer también, pero bueno, evidentemente me ha costado sacar estos. Por favor, Fernando. Bueno, Antonio non está de acordo, así que Antonio, os teus No, eu son o último. Está en huelga, Antón, está en huelga. Vale, perfecto. Entón, pois que chimpe quen queira. Ninguén? Eu tamén vou facer un pouco de Fer. Penso que este partido é moi complexo, darlle 5 puntos a ninguén. Penso que non hai ninguén ao que se lle podan dar. Eu voulle dar 3 puntos a Borja Iglesias e 1 punto a Mingueza, porque penso que Mingueza na primeira parte foi o único que quizáis, bueno, intentou facer algo chegaron cousas a través do que fixo el, e Borja Iglesias tamén, no pouco que estivo, penso que tamén pegou un cambio, sobre todo aportando esa madureza, aportando esa sensación. Antes falaba alguén nos comentarios de que o porteiro estivo mareando e tomando o pelo, perdendo tempo, cando saques moito tempo. Dende que Borja saiu, eso xa non o fixo tanto porque presionou tantísimo que, de feito, errou en moitos saques que recuperamos o balón máis rápido. Entonces, esa experiencia, ¿no?, de xogo, Borja aportou moi ben. E penso que foron os dous que, para min, un da primeira parte e outro da segunda, que fixeron algo. Pois un punto para Mingueza e un punto para Borja, que a min teríame gustado, por suposto, que xogase máis tempo neste partido. Máis puntuacións. Pois eu voulle dar 3 puntos a Mingueza
porque me pareceu, o sea, mire que lle estou sempre dando paus porque lle costa sempre para atrás, pero pareceme que foi un partido, a verdade, que dos xogadores máis cabales que tivemos no campo, tanto en defensa como en ataque, e que soubo polo menos manter a calma en moitas accións. É un punto para Borja porque obviamente para min desos xogadores que esteña o partido para él ou non, quero dicir, inda que o rival non lle favorezca ou eso, sempre é un xogador que aporta cousas. E outro día aportou coa súa entrada, porque creo que non mereza nai dos 5 puntos, creo que ao mellor Alfon tamén cando entrou algunha cousa deu, encarou, algo fixo, pero non creo que chegase como para merecer algo. O resto máis ou menos tamén igual. Hai algún que destaca para mal, como Marcos, por exemplo, ou incluso, non sei, é dicir, a Joel parece que lle dan por ben feito o partido, pero eu penso que casi ten tanta culpa nos goles como a Marcos. Sobre todo no segundo. Eu estou bastante de acordo con iso. Sobre todo no segundo. Joel neste partido. Sí, sí. De acordo, Mario. Pois un punto para Borja, 3 para Mingueza. Marta? Eu un punto para Fer López e 3 para Mingueza. Fer López Mingueza, eu vou darlle un punto a Mingueza e 3 a Borja. Doulle 3 puntos a Borja a pesar de que xogou pouco tempo, realmente. Penso que pouquísimo. Que ter xogado máis. Esa é unha das miñas críticas, evidentemente, a Claudio. Para min houvese seguramente sido o primeiro cambio do partido, que eu que non entendo, eu que non entendín de Claudio absolutamente, o sea, non... Eu tamén o estaba agardando, Mario. Unha cousa na que estamos semella todos de acordo en que non hai ningún futbolista do Celta que mereza os 5 puntos neste partido, o que é un sinal importante de que non foi evidentemente un bo partido do Celta, porque se non hai ningún xogador que mereza ter os 5 puntos, pois, bueno, creo que iso fala bastante alto. Antonio, chega o momento, non estés en folga máis, que senón non rematamos aquí. Pois eu estou tamén de acordo, un punto para Borja e 3 para Mingueza. Estiven a piques de darlle algo a Ristic, porque Ristic outro día, no primeiro tempo, sinceramente, con Mingueza foron os que máis achegaron. Creo que nos esquecemos. O malo é que os goles viñeron por esa banda e a min deume un pouco de darlle algo, pero Ristic outro día non estivo peor que ninguén, vamos, estivo mellor que moitos, ademais. Sí, estou de acordo en que Ristic non estivo mal. E o que dicíamos no directo que fixen eu en solitario onte, falando con algúns dos ouvintes, interactuando así, que Ristic é un deses xogadores que debido a estar mancado en tantas ocasións, pois non temos unha idea clara, unha imaxe clara do que podería realmente aportar. É unha mágoa realmente a situación dese Empezou como un tiro, ademais, Sí. Empezou como un tiro, Era de mis preferidos, sí. Hai un momento que me recordaba a Roberto Carlos e todo. Salvando las distancias, ¿no? Bueno, para Porra, bueno, di por aí Jaime Soto que él votaría tamén a Beltrán. A mí non me parece un bo partido de Beltrán, e a mí xa sabedes que me gusta moito Beltrán, pero penso que neste partido non. É que casi ningún fixe un gran partido, bueno, é difícil realmente elixir a xogadores que fixesen un moi bo partido realmente, pero bueno, deixade os comentarios pola parte de abaixo permíteme unha cousa. Abraham Martínez me parece un tipo relativamente sensato, pero xa van 2 suspensos que lle mete a Guaita e dicir que o primeiro gol Guaita tivo boa parte da culpa, deixoume abrallado. Pois non sei onde está ese comentario, pero estará... A ver, Guaita está vendido. ¿Cómo, Fer? ¿Qué? Que Guaita está vendido en ese gol. ¿Qué va a hacer? Claro, por sí, eso digo... pero digo, sabes que pode pasar? Por lo menos desde donde eu vin o gol en tribuna alta, e cadrábanos xusto en diagonal, e o centro víase, remata Isi, e a sensación que dá desde a grada é que lle pasa o balón polo medio das mans a Guaita. Que pasa? No. Que pasa? Que cando o vin pola televisión vin claramente que non tiña nada que facer e que non era así, o sea, quero decir que nada que ver. O que pasa é que de verdade que no campo había a impresión de que era unha tragada tremenda de Guaita,
En absoluto, vamos. Bueno, perdón, en absoluto, se me salió ahí. Pero absolutamente en contra de alguén que diga que Sí, Guaita, el pobre, No, que no, xa leva non bastante. tivo culpa, non Es tivo un, culpa. por certo, sabedes es un fallo que de marcha, marcaje tremendo. Xa sabedes que marcha, non? Estades ao tanto de que marcha xa. No, Sí. ¿quién? Sí, Bueno, sí, pois Guaita, vos lo sí. digo eu, que marcha Ao Valencia, Vicente non Guaita, me último suena. partido, Sí, Guaita, o ao vindeiro Valencia, sábado, o vindeiro sábado Sabedes no Coliseum. Di Vicente Javier, Tal vez precisamente, vaya para que Valencia vaya a Valencia. ou non, pero Pues se eu confirma, creo que se mi foi teoría. moi injusto con el. Pero bueno, Se confirma mi teoría, hay que fichar a 2 porteros. Claro, dos porteros, Sabedes claro. que eu fui bastante crítico este ano, pero xustamente neste partido penso que ningún dos dous goles En absoluto, vamos. Culpa, No, non. No, no, para nada, sí, é verdade. É que penso que este partido non hai nada que decir, nada. Nada, é que Nada. son dous casos claros de gol De fallo gol defensivo, claro. defensivo. E O sea, mesmo no segundo gol, se vedes o gol Bueno, el segundo dende detrás da es que duele portería, mucho ver el segundo gol. Es se muy vemos o doloroso. segundo gol de Uf. detrás da portería, hai un momento no que Guaita aguanta moi ben. que Non se tira rapidamente, pero estaba vendido, claro. pero estaba totalmente vendido, pero aguanta ben para tratar de facer o posible, ¿no? Claro, pero penso que é unha das poucas veces que sae ben a intentar tapar eses ocos. Logo está vendido porque, claro, chega prácticamente sin nadie, era un fallo, ¿no? Pero, Bueno, é que foi un movimento magnífico tamén desde Frutos. Unha aperta para en absoluto que por fin estou totalmente de acordo. Pero cuidado, Antonio, que está de acuerdo conmigo, ¿eh? Eso indica indirectamente que tú estás conmigo. Están dicindo que estou vendido, que estaba molesto Ya. polo comentario de pero Abraham eso Martínez. Eso foi Antonio pola mariscada que quere facer. Sí. Probablemente. Di por aquí, Chema, que debe estar na nosa órbita o porteiro polaco Kacper Tomasz. Venga, ya empezamos a sumar nombres. Non De aquí a sei agosto tenemos exactamente quen é, tiempo. pero bueno, evidentemente o Celta agora ten que actuar para reforzar a portería, cousa que le vamos dicindo dende aí. E non vai ser o mesmo con Europa que sin Europa. Claro, efectivamente. Correcto. E para Correctísimo. traer ademais aos xogadores non é o mesmo saber que vai xogar en Europa que non. No, claro. Pero bueno, o atractivo, non? O sea, ti podes Claro. negociar e xogar coas, bueno, as posibles rebaixas de ficha de moita xente, Claro. se é un equipo atractivo que vai xogar unha competición europea co escaparate que ten iso, non? Entón, Claro. penso que, claro, que pode ser diferente facer o traballo de despacho estando en Europa que sin estar en Europa. Eso lo tenemos, creo que moi claro, non? Sí, iso é importante dicilo e comentaremos iso no programa que faremos. E Ilais probablemente marche para o Porto, ¿eh? Bueno, ese es el primer rumor que salió hoy. Mañana saldrá otro, no te preocupes. No. Bueno, tamén o pai dixo que tamén houbera contactos co Porto, pero tamén dixo que o ideal e o que eles querían é que continuase no Celta, porque para él sería tal. Imagínome que, claro, aí tamén o tema Europa vai xogar un papel fundamental para que se quede Ilais ou non. Claro. Totalmente. Bueno, Mira, iso o máis importante tamén. é que se fiche a Borja. Iso é o máis importante de todo. Para min, dende logo. Para min hai que, non só Borja, creo que hai que fichar dos dianteiros, para min. No, xa, pero estamos falando dos que están agora. Entón, dos que están agora cedidos e tal, para min, o que ten que quedar sí ou sí é Borja. Totalmente, de acordo, Marta. Despois, o resto xa se verá. Estou moi de acordo porque ademais penso que Firmamos hai... a paz, Marta, firmamos a paz. Estábamos enfadados, non sabía. No, pero queda ben. No, pero bueno, di en absoluto, por certo, que o Porto desmentiu o interese en Ilais, pero é o pai de Ilais. Sí, bueno, o pai xa sabemos como é o pai de Ilais, Sí. Pero bueno, o importante neste caso, como di Marta, ou utilizando un pouco o que di Marta, é que prácticamente vexo poucos xogadores que sexan realmente imprescindibles. Ilais é un deles, é un bo xogador, pero nalgúns casos eu vexo un pouco máis sobrevalorado do que me gustaría, porque é un xogador que me gusta, pero penso que ás veces se exaxera un pouco con ele. Se un xogador quere ir ao Porto ou quere ir de volta a un equipo francés ou o que sexa, pois tampouco teño un grande problema. Iso é verdade. Hai que ter en conta, e digo que Ilais ten a edad que ten, que parece que ten moitos máis anos e ao final ese rapaz, bueno, ten futuro. É que parte do problema é que sempre lle din, non, que cando se foi ao Leipzig
que foi mal aconsellado, que non tiña Sí, que moi ir, que mal. cometeu moitos erros. Pero Despois veio para aquí, non se acostumou. Pero non xa é para só aquí, mal para o Getafe, aconsellado, non foi. é que resulta que o representante o pai é casi, en plan, o que armou, en plan, por parte de Ilais, según parece, Ilais non quería ir a ningún lado. Xa, O tema vamos, é que todo o non, tema do que o pai vedor tamén que non armou axuda, e vamos, sí. fixo. A pasta, Mario, a pasta. No, porque claro, pero o rapaz seguramente cando donde se sinte cómodo quererá quedar. O pai dirá, no, aquí hai que ganar cartos que o día de mañá chega en nada e con 30 e pouco xa non hai carreira e quererá facer cartos o pai, é o que hai. Claro, Entón, eso teno claro. Levantará rumores de donde sexa para que lle pagamos unha ficha pois moito máis alta do que tal. Non hai máis. Bueno, primeiro hai que pagarlle ao Leipzig os 5 millóns, que eso, o sea, eso é o primeiro. É que Despois eu xa eso será. non sei, hai certeza de que hai esa cláusula de Creo compra que dicían que a cláusula Eso de que din. compra era 5 millóns, porque verdade ou non, non sei. hai nada claro, o sea, non é como outros xogadores que dicen, no, si se paga tanto, témolo. No, aí parece que hai quedou un pouco no aire. Outra vez de acordo con en absoluto, estou de acordo contigo. É que isto ocorre moito cos xogadores, que ás veces a contorna dos xogadores é o que Non axuda, ao contrario. complica un pouco as cousas. Está claro, dende un punto de vista lóxico, sobre todo... Antón, ás 9:30 non tiñas que marchar. Sí, efectivamente, teño que marchar, o que quere dicir que temos que entrar no porra time, pero eu vou dar a miña porra e despois vou despedirme e deixar a despedida final en mans de Fernando. Bueno, dicirche, Antón, que xa que marchas, que xa acabo de rematar o artigo do mes que sairá o día 2 de xuño sobre Borja Iglesias. E sae o día 2 de xuño no Faro de Vigo, non? No suplemento Estela dos domingos. Sobre Borja Iglesias. Sí, señor. Pois agardamos Pero non falo de fútbol, non falo de fútbol con el. Bueno, de fútbol digo así, sobre el, non esencialmente. falo de fútbol, falo de outras cousas que me preocupan máis. Pois agardamos ese artigo de Antonio no Faro de Vigo, no que ademais leva xa colaborando moitísimo tempo. Eu vouvos facer a proposta de En Absoluto que é dar o resultado do Celta e tamén despois se no partido do Osasuna e no partido do Raio tipo quiniela, eu creo que vai haber un X ou 2. Claro. Entón, esa é a cuestión, non? Os partidos son Osasuna fronte ao... Osasuna en Vitoria co Alavés. Alavés Osasuna e Rayo Mallorca. Alavés Osasuna e Rayo Mallorca. Moi ben. Entón, se pensamos que o Chacho nos vai botar unha man, estamos moi engañados. As aficións de Osasuna e Alavés son colegas, sí. Están hermanadas, non sei eu. Bueno, eu non creo nesas cousas de que nos van botar unha man e cousas así, non creo. Tamén que os de Xetafe non se levan moi ben cos Rayo, entón, bueno, hai moito ruxe sempre, non? Sí, mellor non facer caso a iso. Eu vou dar o meu resultado e despois Lisco, Fernando remata o programa e eu xa dende a distancia apago o ya me pusiste nervioso, me está entrando así ansiedad, que Antón, cando remate o programa simplemente saíde eu me encargo de todo dende a distancia. Preparados? Venga. Pois eu vou dicir un 2 para o Celta e vou dicir goles de Borja e de Aspas. Aspas volta a Europa pola porta grande marcando un gol e non de penalti. Alavés Osasuna 2 e Rayo Mallorca 1. Penso que todos van gañar e o Celta irá a Europa League. Moitas grazas, Mario, Antonio, Jorge, Marta, Fer, como sempre, por estar aí. Teño que ir a Science Fair, a feira de ciencias na escola da miña filla, así que simplemente dou as gracias por estar aí e aquí está a bufanda do Celta, a la Celta e a gañar en Xetafe porque haberá unha marea celeste a que hai que poñer boa cara e un sorriso. E aproveita para dicirlle que os avós a queren moito. Por suposto. I will. Moitas grazas e ata pronto. Hasta luego, Antón. Fernando, todo tuyo. Experimenta bien. Chao, chao. Sigues ahí, Antón. No hay problema.
Nos echas de menos, di la verdad. Sí. Bueno, Hasta luego. hasta luego. Bueno, a ver, ¿quién quiere dar primero el resultado? Eu mesmo. Dale. Eu mesmo. Xetafe 0, Celta 0. ¿Y los otros dos partidos? 2, o partido do Alavés 2 e o partido do Rayo 1. O sea Vale, que estamos fora de Europa para min. O sea que gana Osasuna y Rayo. Vale, vamos Pero non ahí. pasa nada porque co total o objetivo está cumplido. Bueno, ¿quién se anima? Después de Antonio. Veña, vou eu, se queredes. Eu Vale. penso que podemos facer unha desas noites así raras, que gañar un 3, celtada pero a inversa, Ahí está. con goles de dos que, bueno, de Borja, Aspas e Fer. Eso que para rematar sería, digamos que o partido perfecto, ¿no? Para rematar. E os outros partidos, eu penso que o Alavés vai gañar e que o outro partido empatan. ¡Qué maravilla! Vamos, Jorge. ¿Dónde hay que firmar? Nos llega con un punto, nos llega con un punto. ¿Dónde hay que firmar? Chega ao mesmo nivel que cando estive tanto tempo dicindo que íamos gañar 4-0 todas as... Sí. Siguiente. Vale, pois o partido do Celta vexo aí moi axustado, así que 0-5. 2 goles de Borja, un de Fer López e un en propia meta. Un de Fer, Dios mío, de Alfon, e outro de Ilaix. E despois Eso sí que o Rayo gana ¿Mm? e o Osasuna empata. Vale. ¿Y Marta? Despois o 0-5 de Marques. Non dirás que non tes resultados para poder dicir, Ya, tal cual, es totalmente de acuerdo. Sí. Eu vou dicir que 0-1. Vale. ¿Qué marca? Borja. Marca Borja. ¿Y los otros dos partidos? O Rayo gaña, Osasuna e Alavés empatan. No, pero tiñas que decir, Marta, si é 0-1, ten que ser gol en propia de Carles Pérez. Ay, Bueno, eso puede pero ser. se considerarían propia meta, porque Es verdad. no. E se o Alavés empata un gol de Manu Fernández, ¿no? Aí está. Manu Sánchez. Manu Sánchez, sí. Vale, pues ya estáis todos, me toca a mí. Bueno, ya antes de decir la porra, te comento, Antonio, voy a hacer lo mismo que haces tú, yo creo que casi siempre, que el Celta juega fuera. No voy a ver el partido. Esa es la primera noticia que... Vale, Fernando. No lo voy a ver. Pero Fernando, si o objetivo está cumplido. Muy decepcionada con Pero si o objetivo está cumplido, ¿por qué non o vas ver? Total, todo que Ni en televisión lo voy a ver, o sea, para que te hagas una idea. Pero non está cumprido o objetivo, Fernando. Entón, non sei por qué. A disfrutar. El objetivo, vamos a, cuando acabe la temporada, que lo decía Mario pero antes. explica por qué no lo vas a ver, porque parece que por miedo. No, por miedo no. Por nervios. Voy a estar en un festival y puse en la balanza una cosa y la otra y dije, mira, disfruta asegurado, incertidumbre, vámonos, ¿sabes? Y eso. Pero... Es que no es fácil apagar o móvil. No lo voy a apagar. Pero bueno, estaré saltando por la música o por otras cosas. Seguro que hay más gente allí que lo va a seguir y me voy a enterar aunque no utilice el teléfono. Y nada, dicho esto, yo voy a poner un 1-2. Tenía ahí dos opciones por si me la quitabais, pero con semejantes resultados no me la habéis quitado. Siempre encajamos goles. Yo creo que el Celta va a encajar gol en Getafe. Es muy raro que no lo haga. Y vamos van a marcar Borja, Iglesias y Fer López, ¿no? Va a ser un final agónico, pero bueno, va a ser un final feliz. Y yo creo que los Osasuna y Rayo van a ganar. Yo me mantengo en la teoría que dije antes y la estadística me da la razón. Los equipos que se juegan algo ganan el 90%, el 100% de las veces casi a los equipos que no se juegan nada. Con lo cual creo que van a ganar los tres. La cosa se va a quedar como está ahora. Y esa es la porra. Queda todo ya grabado para que nuestro querido Antón lo certifique. No sé si queréis decir algo más antes de que hagamos ese grito de guerra. Nada, que fue un placer coñecer a Mario. Que fue un placer coñecer.
me deixas ver a televisión, pero se pon por Movistar e non por Dazón. Ah, sí, no lo pone. Ostras, pero ahí ya no tengo poder, pero no tanto. No, é que Pere e eu compartimos o Dazón, é por iso que estou Pero bueno, malo será que no haya un bar ahí en Madrid. E ahora teño que convencer aquí os do bar que en vez de poñer o Rayo, poñen o Celta. Ah, bueno, es verdad, eso va a ser ¿No? complicado. No, sí, claro. Bueno, pero a ver, no estás en Vallecas. Yo entiendo que hombre, yo qué sé. Bueno, a ver qué se consigue. Vete ahí a alguien con confianza. Nada, pues un poco lo que decía Antón, ¿no? Gracias, Antonio, por estar aquí una tarde más, a pesar de esa huelga de brazos caídos que has querido hacer hoy, pero finalmente has aguantado hasta el final. Un placer, Antonio, como siempre. Espero verte en Balaídos más veces como el otro día. Para mí foi especial, sempre me encanta darte unha aperta antes de comezar o partido. Encantado de ver sempre a Marta, con a súa sonrisa e o seu optimismo. Jorge, que é un pouco masoquista nesta programa, pero realmente pon un sentido común. É un placer, Mario, coñecerte, porque non te coñecía e para mí foi un placer compartir contigo este espazo. É mutuo, Antonio. Y Mario, bueno, que ya se está convirtiendo en un habitual. Mario, como siempre, gracias por haber estado una vez más y bueno, te esperamos en los siguientes programas. Alguna vez me deixarei que ir por aquí a pasalo ben, porque a verdade é que ao final é o que faz. Teñes unha opinión igual ou diferente, aquí o único que pasa é que se pasa moi ben. Y con esta temporada todavía más. Y profesor Jorge, un placer como siempre tenerte aquí, ya tú sí que eres ya de los casi habituales, como siempre, bueno, pues un gusto que hayas vuelto al Bar Celeste de nuevo. Pues nada, gracias a vos, contamos con ese peche de tempada, a ver si estamos moi contentos, extremadamente contentos ou algo contentos. A ver qué pasa. Y Marta, nada, búscate la vida por Madrid, encontrarás una tele con azul celeste, seguro. Nada, gracias a vos, ese optimismo que teño, eso de portas para afuera, porque la verdad estuve dando outra cousa, pero bueno. Sí, estamos todos... Moitas gracias, un placer, como sempre, estar con vos. Estamos todos temblando. Bueno, pues nada, pongo el balón botando y gritáis el ala celta, ¿de acuerdo? Venga, a la de 1, a la de 2 y a la de 3, como sempre o de sempre. ¡Hala! ¡Celta! ¡Bravo! Bueno, esto ya lo cierran todos después, ¿no? Eso dijo, ¿no? Nos vamos y punto. Bueno, chicos, un abrazo. Un saludo a todos. Besos. Chao. Un placer, chao.